A sala de xuntas do Concello da Pobra do Caramiña la colleu esta mañá a presentación de dous campeonatos de bateis que se celebrarán neste mes de abril. Vamos a presentar hoxe dous eventos que se van a celebrar este, este, este vindeiro fin de semana, os días 13 e 14, que é o campeonato de bateis da provincia da, da Coruña, Eh, que se vai a disputar eh, aquí, en horario de, de mañán, sobre as 11 horas, e este, bueno, digamos que este campeonato provincial eh, vai servir como de lanzadeira un pouco para o seguinte evento que temos o seguinte fin de semana, que é o 20 e 21 de abril, que é un campeonato xa a nivel autonómico, eh, que tamén se vai a celebrar eh, en horario de 11 en, en adiante. No acto estivo presente tamén Gustavo Vázquez, vicepresidente da Federación na modalidade de Banco Fixo, quen agradeceu a implicación do Club de Remo e do Concello e salientou a seguridade de celebrar estes campeonatos na Pobra do Caramiñal. Eh, Dende a Federación eh, é unha seguridade, eh, é apostar sobre seguro, traer aquí calquera campeonato pois é apostar en seguro, tanto polas condicións que, que presenta moitas veces o, o campo de regatas, pola organización, polo que non é o campo das regatas é o que alberga arredor do campo das regatas sea hostelería, sea espacio para, para aparcar remolques tema de cafetería, tema de club a verdad que, que é unha garantía pois de éxito salvo por pois, circunstancias que poden pasar en, pasar en calquer outro en calquer outro campo, ¿no? Estos campeonatos movilizarán a preto de 700 deportistas, un dato que favorece non só o deporte, senón o resto do Concello. Estas dúas probas deportivas que ademais vai supoñer que teñamos cerca de 700 remeiros e remeiras. Estamos falando de dúas probas que van a encher o municipio e que nos van a poñer pois, prácticamente como capital galega do remo durante este, este mes de, de abril. Para o Club de Remo non é a primeira experiencia organizando estes campeonatos, ainda que sea a primeira vez que se celebrará o Provincial o Galego e o Campeonato de España que se celebrará máis adiante. Ainda así aseguran que é sempre un placer que agradecen á Federación e ao Concello e que esperan cumplir coas expectativas. Estamos acostumbrados a facer moitos provinciales e moitos galegos. Xa levábamos uns anos sin facelos, pero sí, históricamente tuvemos moitos. Sí que é verdade que é a primeira vez que se vai facer un provincial, un galego e un campeonato de España na, na mesma vila, vale? Eh, ten os seus puntos eh, a favor e, e os seus puntos en contra. A, ah, en contra, evidentemente, o único que é eh, que é máis traballo, evidentemente. Pero a favor sí, que, que dicimos que vamos a ir eh, pulindo os detalles pois, pues, de, de semana en semana. Para rematar o concelleiro de Deportes, quixamos amosar de novo a importancia dos campeonatos para o Concello e agradecer a implicación e a dedicación. Para mí, como Concelleiro, é, é un honor eh, poder celebrar todo, estes eventos deportivos aquí no eh no concello, xa non só polo ámbito deportivo, senón polo ámbito eh económico, social e cultural que teñen este tipo de de probas.